es escribir historias enjanadas, labradas en palabras de sangre e pudo. Quero ser o que nunca fui, cambiar o que sempre fui. Ben, esta é a segunda edición, o segundo vídeo da sección esta que imos facer no Galiza Libre, que se vai chamar Falar ao xeito, e no que imos tratar as cuestións da pronuncia e da entoación no noso idioma. Dicíamos no primeiro vídeo que a parte máis resistente dunha lingua, a desaparición cando se impón outra, é precisamente a pronuncia e a entoación, pero tamén é a parte máis difícil de recuperar unha vez que se perde. É moi doado aprender que non se di silla ou calle, senón que se di cadeira ou rúa. É un pouco máis complicado utilizar ben os verbos, o noso sistema verbal, sen tempos compostos e cousas así, influencias do español. É aínda un pouco máis complicado colocar ben os pronomes, pero a parte máis difícil é recuperar un son e aprender a pronunciar un son cando xa se perdeu, cando non se ten. Entón, esa parte que me quedou por dicir no outro vídeo aquí imos tratar precisamente aquí, porque é a que máis problemas supón para toda esa xente. Cada vez hai máis xente en Galiza que é incapaz de pronunciar os sons do noso idioma. Entón, para que sirva de axuda, se non teñen un galego falante ou unha galego falante perto que lles poida servir de modelo, imos empregar este sistema de dicas, como dixemos no primeiro vídeo. O que queremos facer neste segundo vídeo é identificar cales son os principais problemas que atopan os español falantes que viven en Galiza a hora de aprender o noso idioma a pronuncialo correctamente. Ímolo dividir, e cada vídeo vai tratar un punto destes problemas que vou numerar agora. Ímolo dividir en tres partes. Unha primeira que sería o vocalismo, é dicir, as vogais, unha segunda que serían as consoantes, o consonantismo, e unha terceira que sería a entoación. No vocalismo, o máis evidente, o que primeiro atopa unha persoa cando quer aprender galego, é o das abertas e pechadas. As nosas vogais medias, en galego existen 7 vogais en vez de 5 como en español, o noso e, o noso o, poden ser abertos ou pechados. Moitísima xente pensa que isto só se reduce a cando cambia o significado dunha palabra, cando está marcado cun acento diacrítico, por exemplo, pero non é certo. Sí que é verdade que con acento diacrítico é cando máis temos que facer énfase na pronuncia para marcar a diferenza de significado, pero dáse en todos os casos. É dicir, con acento diacrítico sí que dicimos ela ven polo camiño, aberto, ven, para diferencialo de eles ven a televisión, por exemplo, ou ela bebe o viño para diferenciármolo de bebe ti o viño, bebe o viño. Pero non se reduce só a estes casos. Tamén temos outro, cada vez que pronunciamos unha vogal media nunha tónica con forza nunha palabra, tamén temos abertas e pechadas. Por exemplo, foxe, comen, serven, pronuncianse abertos. Pola contra, traizón, formoso, pendello, pronuncianse pechadas. Se pouca xente non, se hai moita xente que pensa que o das abertas e pechadas só se reduce a cando cambia o significado, hai moitísima máis xente, eu creo que a maioría, que coida que só acontece isto das abertas e pechadas cando son tónicas, e non é certo. Cando son átonas tamén as facemos abertas e pechadas. Nós non dicimos, por exemplo, cando son finais, cando son átonas finais, cando non levan forza as vogais e van ao final da palabra, nos pronunciámoslas sistemáticamente pechadas. Dicimos canto, parede, tormento, calmante, momento. Non dicimos canto, parede, tormento, calmante, non facemos iso. E non é só cando son as finais. No resto de posicións en que non levan forza as vogais medias, o o e o e, tamén pronunciamos abertas e pechadas. Por exemplo, pronunciamos aberto ornamento, non dicimos ornamento. Ou tamén nos pronunciamos pechadas, acomodar, non dicimos acomodar. Nin dicimos alongar, dicimos alongar, pechado. Despois das vogais medias, e o, temos a problemática do a. Non é o mesmo a o de na adega que canta, canta. Eses as de canta son as pronuncias diferentes, o na adega. Imos tamén tratar ese tema. Despois temos a cuestión das consoantes. Nas consoantes, un dos casos, quizáis os dous máis evidentes, son o N velar e o X, a prepalatal xorda. O caso do N velar, en español, non se pronuncia o N velar, cada vez máis xente en Galiza está perdendo a capacidade de pronunciar o N velar. Isto é sangrante, é un problema que temos que abordar. En galego dicimos unha muller, un home, en América, ven a televisión, tan alegre, canzón antiga. Non dicimos unha muller, un home, en América, ven a televisión, tan alegre, canzón antiga. Non dicimos iso.
utilizamos unha nasal ou un N que temos que introducir aí. Un N que, por certo, que nos serve, as linguas, canto máis sons teñan, canto máis variedade de sons posúan, máis facilidade nos achegan á hora de aprendermos outras linguas. Co N velar, por exemplo, podemos ser quen de pronunciarmos as nasais do portugués sen dificultade ou as de outras linguas. Despois tiñamos o caso da prepalatal xorda, xa, xe, xi, xo, xu, xogar, xa, xente, ximenes, xurro. Moita xente é incapaz de pronunciala e pronuncia un S apical. Zogar, za, cente, evidentemente iso non é correcto e hai que aprender a pronuncialo. Se é doado ou se lle resulta doado a xente pronunciar en inglés xi ou xou, debería ser doado pronunciar sanxenxo ou xente. Tamén imos traballar sobre iso. Despois temos unha serie de problemáticas vinculadas a outras consoantes que tamén queremos tratar. Por exemplo, como se pronuncia o LL da norma oficial e o LH da norma reintegracionista. Carballo ou carballo, palleiro ou palleiro, antollo ou antollo. Esta pronuncia tamén é bastante interesante, imos achegala, ou a pronuncia con geada ou sen geada. A geada, por certo, propia, o son correcto, é aspirado, e fornécenos tamén unha ferramenta para aprendermos inglés. É o mesmo son exactamente co de hi, hello do inglés, o H do inglés, é o mesmo son que temos nós na nosa geada, de jacto, jaliza, ese é aspirado. Despois teríamos o tema da pronuncia con seseo ou sen seseo, caza, casa ou tamén caza. Despois o L final, é total ou é total, son dous L's diferentes. Imos dicir cal sería o máis correcto ou como pronuncialos tamén. E despois, por último, a entoación. A última sección sería a entoación. E por resumir, para non alongarme moito máis neste vídeo, que xa me estou indo de tempo, en galego, cando facemos unha pregunta, por exemplo, entoamos dunha forma decrecente, perde forza cando rematamos, non elevamos. Nós non dicimos cantou a peza de sempre, como nos ensinaron a ler na escola copiando o modelo do español. Nós dicimos cantou a peza de sempre, independentemente de que hai variedades regionais en Galiza que se pronuncian dunha forma diferente a esta, pero esta é a mayoritaria, a decrecente. Ben, pois despois de toda esta leria que acabo de soltar e que tentei resumir ao máximo como imos desenvolver as seguintes dicas desta sección Falar ao xeito, despídome. Saúde. Unha marra, unha bendición, pelas súas tradicións, quero pertencer